que o señor Pérez Jácome quere ser alcalde, non? Esta letanía na que levamos instalados 3 anos. Eu, a verdade, cando recibín esta iniciativa, pois a primeira reacción que tivemos casi era un pouco, digamos, visceral, non? A min, o primeiro que se me ocurriu é regalarte unha piruleta, preguntarlle ao alcalde se lle importaría que o señor Jácome se sentara aí durante un día e, como os nenos caprichosos, decirlle a ver se así te pasa, porque o teu comportamento obsesivo e caprichoso con este tema dista moito dunha persoa que debería liderar a oposición e debería presentarse como alternativa de goberno nunha cidade de máis de 100.000 habitantes. Pero entendo que hoxe aquí non podemos empregar esa linguaxe, non? Tamén o primeiro que pensei era en repetirte as túas palabras do ano 2015 e decirte que, bueno, ti comprometicheste que se non eras alcalde abandonarías o teu posto. Tamén para deixar en evidencia que o teu compromiso a partir dese momento con calquera outra cousa cae, porque a túa palabra cae, non? Pero non imos a facer. E imos a recoller o guante que lanzas, porque por moito que a nivel de espectáculo ti leves 3 anos falando de moción de censura, é a primeira vez que isto se legitima aquí. É a primeira vez. O resto, fuches a un notario, salles na televisión, trouxeches reflexións conxuntas, etc. Pero é a primeira vez que se pon en riba da mesa a moción de censura como tal. Ben, a menos dun ano de que remate o mandato. E se ben Ourense en Común non é necesario para esa suma, sempre o dixemos, o Partido Socialista e Democracia Ourensana sería suficiente para esa alternativa, pídesnos cal é a nosa posición e imos a presentala. Entendo, ademais, que hoxe imos a facer o que ti queres, que imos a falar en exclusiva de ti, porque mañá hai un pleno ordinario, podemos falar do mal que o fai o alcalde, etc. Ben, nos viñemos á política, Ourense en Común chegou á política, e se a xente non confía en nós en 2019, marcharémonos da política, pero para situar no centro a xustiza social, para situar no centro os dereitos das persoas. Ben, ese é o primeiro punto polo que endexamais faríamoste alcalde. Ese é o primeiro punto. Ourense en Común non faría nunca alcalde, nin por activa, nin por pasiva, nin apoiaría darte máis poder institucional, político ou social a unha persoa que se sinte identificada coa base ideolóxica do presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. E eu vou ensinar a foto que ti mesmo publicaches. Ti publicaches unha foto celebrando que Donald Trump gañaba as eleccións de Estados Unidos no ano 2016. Ben, quen é Donald Trump? Cal é a base ideolóxica do señor Jácome? Porque o señor Jácome estaría encantado que aquí só faláramos de alcantarillas, que faláramos dos colectores soterrados, e claro, é que na inmensa maioría desas cousas eu estou convencido que tamén concordo co propio Partido Popular, pero hai outras cousas que van moito máis alá. Quen é o señor Donald Trump, a base ideolóxica do señor Jácome que tanto agocha nestas pequenas cousas, non? Nin de dereitas nin de esquerdas somos de Ourense. Ben, Donald Trump dixo frases como: yo restablecería el ahogamiento simulado para los sospechosos. Donald Trump dixo: si yo gano las elecciones devolveré a los refugiados sirios a su casa. Vou ensinar outra foto, e esta xa é máis coñecida. Esta foto ten un mes. É unha foto que se fixo viral. É unha nena á entrada de Estados Unidos. Esta nena foi separada da súa familia porque, segundo Donald Trump, calquera persoa que pise o seu país indocumentada, da igual que sexa refuxiada ou non, da igual que veña con nenos ou non, calquera persoa que pise o seu país ten que ser inmediatamente separada da súa familia e levada a unha cárcere. Ben, aí tedes a primeira argumentación pola que Ourense en Común nunca faría alcalde a unha persoa que defende isto, unha persoa que defende a un señor que foi reprimido polo Alto Comisionado para os Dereitos Humanos das Nacións Unidas. E dirán: mira, Martiño, é que isto non ten nada que ver coa política local. A política local son alcantarillas. A política local son restaurar os colectores de lixo. Se a política local fora iso, nunca existiría esta foto. Nunca existiría esta foto. Esta foto na que o señor Jácome e o alcalde do Partido Popular recibiron ao embaixador de Israel. O embaixador de Israel, o embaixador dun país que ten incumplidas máis de 30 resolucións da Organización de Nacións Unidas, no que supostamente decía aquel día a prensa e o propio goberno que se recibía para fortalecer os lazos comerciais. Vou ensinar outra foto. Ese mesmo Estado
ao que o señor Jácome recibiu aquí e deulle a súa man, é o responsable desta outra imaxe. Esta imaxe son 4 nenos dunha mesma familia que estaban xogando fútbol nunha praia en Palestina e que foron asasinados a sangre fría por ese mesmo embaixador, por ese mesmo Estado ao que ti lle diches a man e ao mesmo, por favor, un respeto, e ao mesmo que ti lle diches a man e ao mesmo que dixeches que ibas a establecer lazos comerciais. Un segundiño, por favor, sí, por favor, paren. Quero dicir, non é propio que agora estemos falando entre nós, vale, por favor. Pode vostede continuar, señor Vázquez Mato. Eu entendo que esa fotografía é moi dura. Esa fotografía é moi dura, pero esa fotografía é moi dura, pero é a pura realidade. Igualmente dura que unha persoa aquí lle ceda o Salón Nobre ou lle dé a man a un representante dun Estado que incumpre resolucións internacionais en materia de dereitos humanos. Nós nunca faremos alcalde a unha persoa que se sinte vinculada ideolóxicamente a estes posicionamentos. Vostede, señor Jácome, pídenos a nós, vostede que se sinte recoñecido nesta política. Vostede síntese recoñecido en Donald Trump. Nos vimos a política para establecer a igualdade de xénero, en todos os aspectos dentro da propia política, dentro da política transversal. O seu líder ideolóxico, o que vostede se sinte recoñecido, decía, e citaba, son frases literais do señor Donald Trump: me atraen las mujeres bonitas, me atraen automáticamente, las comienzo a besar. Es como un imán, no puedo ni esperar. Y cuando eres una celebridad, te dejan hacerles lo que quieras, agarrarlas por el coño, les puedes hacer de todo. Este, señor, é a base ideolóxica do señor Pérez Jácome. Vostede pídenos que o apoyemos para ser alcalde, para poñer en orde os colectores. Claro, pero é que se solo fora a política municipal iso, teríamos a capacidade de pactar co propio Partido Popular, pero que a política non só é iso. Nós sempre defendimos que en Madrid era posible unha moción de censura. Sabe por qué? Porque ali había unha maioría de progreso, había unha maioría de renovación democrática. Vai haber erros, nos próximos anos vai haber erros, e é necesario aprender a dialogar, pero é o camiño, porque o bloque de progreso é necesario que se fortaleza perante un bloque, máis conservador. Aquí non é factible, porque aparte de saber pactar se as alcantarillas teñen que estar limpas ou non, hai que compartir uns principios políticos básicos de xustiza social, de igualdade de xénero, de transparencia, e vostede está nas antípodas de Ourense en Común, por eso nunca o faremos alcalde, nunca.